Hola, amiguiños. Estas tres columnas que vemos en estas imágenes pertenecen a un antiguo templo romano llamado Acilla. Ainda que hoy en día no se atopa en su ubicación original. Esto débese a construcción de un encoro, o encoro de Valdecañas, en 1963. A pocos metros atopámonos con esta maravilla. É o pórtico dun antigo templo de época romana que, igual co anterior, foi levado ata aquí pedra a pedra. Se os fixades no chan, pódese ver con claridade as liñas de pedra que separan o vestíbulo da sala de culto. Estas dúas construccións pertencían a un antigo municipio romano chamado Augustóbriga e que estaba situado a marxe do río Tajo, a pouco máis de 6 km de aquí. Ese lugar era importante, xa que se atopaba na calzada romana que iba dende Mérida Augusta, actual Mérida, ata Caesaróbriga, Talavera da Reina. En tempos medievais, Augustóbriga convertiuse en Talavera a Vella ou Talaverilla, ata que pola construción do encoro foi necesaria desaloxala. No intre do desaloxo habitaban na zona unhas 2000 persoas que tiveron que deixar un pobo cun imenso patrimonio histórico de época romana. Só conseguiron salvar os mármoles que o templo que estamos vendo e tres columnas do templo da Acilla que vimos ao comenzo deste vídeo. Ese templo foi imposible movelo, xa que era de opus caementicium, un tipo de obra feita con morteiro e pedras con apariencia de formigón. Aquí vemos como as columnas non arrincan do chan, senón dunha gran base granítica a partir da cal ascenden. Foi construído con granito local, procedente das canteiras da zona. Crese que foi construído no século II despois de Cristo. No ano 1931, este templo e o da Acilla foron declarados monumentos históricos artísticos, e isto provocou que fosen protexidos e que non acabasen baixo as augas do pantano. Xa que en Talaverilla quedaron restos romanos que non foron rescatados nin trasladados de lugar, e cando en época de seca baixa moito o nivel da auga, aínda poden verse algúns destes antigos restos. Como curiosidade, deciros que a igrexa de Talavera Vella tiña unha torre de 32 metros de altura que foi dinamitada para evitar que sobresalise da auga. A nosa intención é poder visitar algún día Talaverilla e facer un vídeo do que aínda fica na zona. Se é así, non dubidedes en que compartiremos con vos esas imaxenes. Como vedes, o templo ten 4 columnas de fronte e 2 nos costados de tipo corintio. Soamente lle faltan os muros da sala para estar completo. En canto ao seu uso, hai un debate entre quen o considera un templo e quen o considera unha curia, que era un edificio adicado ao Tribunal de Xustiza. Non nos vamos a posicionar en ninguna de esas funcións, deixándovos que opinedes cal puido ser o emprego que lle deron os antigos romanos.
Porén, o templo da filla chámase desta maneira, xa que a súa última función foi a de graneiro. A nós encantounos este lugar. Estaríamos horas e horas contemplando este pórtico. Pero debemos seguir buscando máis sitios con encanto.